Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe vos falarei de algo tan sublime como é o amencer neste paraíso onde decidín vivir e traballar hai xa 30 anos. Amencer en Trevinca. Quizáis alguén puidese pensar que o amencer se parece en todas as partes. E iso poida entenderse así si quedamos na superficie dese pensamento filosófico. Pero se pensamos un pouco niso, se observamos o que nos rodea, darémonos contas de que todo é absolutamente distinto. Sendo esa a súa grandeza, é fácil simplemente conmovernos unha milésima de grau cara a un lado ou cara ao outro, ou se alzamos significativamente a mirada. Todo resulta cambiante. Tamén cambia se ese amencer observámolo unha fracción de segundo antes ou despois. Moitas veces contemplamos o amencer como a se dunha foto fixa tratásese. Pero se nos fixamos, co só parpadear xa todo cambia. Eu desde que nacín, como todos, no meu caso hai moitos anos, vexo amencer, pero non hai tanto tempo que gozo facendo. Desde fai uns 30 anos vexo amencer en Trevinca, que é donde vivo e traballo. En todo este tempo aprendín a gozar do amencer, sempre distinto, nunca é o mesmo. Esa é a grandeza do universo, nunca é igual. Cando amence, no verán, co tempo limpo, a potente luz do sol aos poucos apaga as das estrelas, comenzando con aquelas cuxa luz é máis tenue. Cando o rei xa ilumina todo, aínda quedan unhas poucas das estrelas máis rebeldes, resistindo apagarse. Cando o inverno ofrécenos ese amencer blanco, con millóns de brillantes tapizando o chan que proxectan os seus escintileos polo refrexo da lúa que sigue por uns momentos alumeando. Ata que o frío sol ilumina o inmenso manto branco purísimo, xogando coas sombras no seu percorrido constante. Tamén é diferente. Se o amencer é no outono, son miles de distintos tons cromáticos os que este maravilloso universo ofrécenos, cambiando a cada pouco os brillos que a luz arrinca ás follas ocres que caeron ao chan e tamén as que aínda se resisten aferradas ás poulas. Da inmensa variedade de vexetación que no outono adquire o seu maior esplendor cromático. Se cando amence cunha feroz tormenta azouta o macizo, os máis ou menos grises da noite lentamente convértense neses impresionantes tons cinza mesturados cos rachos blancos que se queren entrelazar axudados polo vento, que co seu asubío trata de abrir paso a esa claridade que se esforzan iluminarnos un día máis. Todos os amenceres son únicos e cambiantes, son un dos abundantes atractivos que a estancia neste universo na forma física intelixente na que estamos e que por un tempo tan efémero regálanos, por iso debemos saber gozar tanto deles como do resto de infinitas maravillas que están a nosa disposición e que nós deberíamos preservar con afán para que o resto dos seres actuais ou os que máis tarde cheguen poida gozar diso. Grazas, amigos.